Pues boa tarde. Ben, estou moi satisfeito de estar aquí neste simposio sobre as irmandades un século máis tarde, non é un século máis tarde, senón as irmandades, para, en fin, colocar aquí algúns asuntos a partir das comunicacións apresentadas. Comentarei brevemente algúns dos seus aspectos e tentarei fundamentalmente de colocar, en fin, alguna pregunta máis ou menos xenérica por si as persoas que comunican depois pois teñen a ben comentalas, ou en todo caso, si entendo ben o procedimento, eles terán 5 minutos máis ou menos para sintetizar aqueles aspectos que xulgaren máis de maior interese. Ben, son 6 as comunicacións, non as persoas que están aquí, porque alguna, en fin, por motivos de saúde e outra porque non sabemos, pois non están. En todo caso, focan 3 asuntos en termos de relacións exteriores que podemos adiantar, aínda están de alguna forma por resolver, ou algún tivo algún tipo de resolución pola propia forza dos acontecimentos, vamos dicelo así, desta maneira un tanto fora e esquemática. Temos unha comunicación que se refere a invaxe galega ou galeguista ou vehiculada a través do galeguismo en Portugal e no seu imaginario entre finais do século XIX e a época das Irmandades. Hai outra comunicación que o que fai é focar a reacción das Irmandades en relación aos acontecimentos irlandeses e o proceso da Irlanda desde a súa fundación neses primeiros anos, fundamentalmente. Hai outra que compara o percurso da Liga Gaélica coas Irmandades da Fala. Hai unha que o que fai é recoller a partir do teatro o relacionamento, o ollar que sobre o mundo irlandés e o mundo portugués e as eventuais presenzas deses dous mundos tiveron, e unha última, a de Xosé Estévez, que por motivos de saúde non pode estar aquí, que o que fai é focar asuntos vinculados a Tripla Alianza, a denominada Tripla Alianza Nacionalista, en algún caso incluso quiso ser cuádrupla, incluindo Marrocos, entre a Galiza, Euskal Herria, Euskadi, Cataluña ou países catalans, porque aí tamén houve algún tipo de adhesión destas características. Por tanto, non será por un puro acaso que os asuntos escollidos para este ámbito das relacións exteriores sexan precisamente ou teñan como norte Portugal, Irlanda e as relacións internas peninsulares, excluendo Portugal, en que non sempre mesmo nese criterio da Tripla Alianza. E non por acaso, probablemente, non só pola intensidade que puderon ter, senón porque, de alguna forma, ainda están presentes, diríamos, dun certo ponto de vista, por resolver dentro dese mesmo cuadro. Unha das comunicacións, cuxa autoría é de Carlos Pazo Xusto, da Universidade do Miño, intitúlase Impacto da proliferación galeguista no imaginario luso. En fin, coloca ou comeza por colocar a cuestión de Portugal e Galiza, Galicia e Portugal como problema na medida en que abordar estes os vínculos, os eventuais vínculos existentes entre o mundo portugués e o mundo galego non ten sido na historiografía galega, non só, sobre todo na historiografía galega, pois unha tarefa, segundo el, pacífica, onde se ten discutido fundamentalmente a natureza e a intensidade da que el denomina lusofilía do galeguismo. Para uns sería, sintéticamente, dito por él, unha arma dialéctica e elemento central e inequívoco referente de reintegración, por utilizar, supoño, que unha fraseoloxía que ben coñecida
e ben desenvolvida todos por Xusto Beramendi, e para outro tipo de analistas esa relación galego-portuguesa tería un carácter asimétrico, en que a atención galega polo mundo luso sería moi superior á atención prestada polo mundo luso a Galiza. Aquí pode suscitarse algunha cuestión nestes elementos da asimetría que teñen moito a ver co análise e tal vez ainda moito máis a ver coas vontades de quen analiza, non? E non sempre isto se afasta un do outro elemento, penso que é unha cuestión que está sobre a mesa. É incontornável o asunto denominado a cuestión da lingua, a cuestión da lingua, non? Sobre que modelo de lingua, que forma, de que forma debía ser ou debe ser escrito o galego, e en que medida isto tiña digamos efeitos reais ou prácticos no desideratum dese corpus galeguista. Esta comunicación fai un percurso polas antecedentes que poden ser considerados nese cuadro de relacionamento galego-portugués, e fai especial fincapé, e isto é un elemento tamén que me parece importante, no mundo do que se denominaba xa na altura os lisboanos, non? Sobre todo as persoas emigradas galegas que vivían no enclave lisboeta, non? Os lisboanos, non? Moitos procedentes do condado, da zona do condado de Paranta, mas non só, e do papel que eles tiveron. Un fillo ilustre daquela comunidade xa Alfredo Pedro Guisado, non? Xa nascido en Lisboa, autor, como é sabido, de un texto de Xente da Aldea en 1920 con Capa de Castelao e moitas outras intervencións, non? A cuestión da irmandade e da retórica a realidade dos nosos irmãos, a cuestión da construcción desas imaxes que Pazos denomina imagotipos positivos ou negativos, a propia evolución desa imaxe de maneira relativamente rápida desde unha emigración que ocupaba postos de pouca remuneración e consideración social até chegaren a constituirense algúns deles en empresarios notáveis no mundo portugués, son outras, e particularmente Lisboeta, son outras das cuestións que por aquí poden tracerse para sintetizar en problematizar a intensidade e o impacto do que o autor denomina proliferación galeguista no imaginario luso en función das posibilidades e das fragilidades que estes poderían ter. Vou saltar un momento a orde que eu tiña establecida para falar do texto de Alberto Allegue Leira, para focar agora o asunto irlandés. Aquí o que se nos apresenta co título As Irmandades da Fala e a Liga Gaélica, puntos en común e diverxencias de dúas iniciativas a prol da lingua minorizada, é unha documentada e pormenorizada comparación entre a Liga e os objetivos da Liga Gaélica e as Irmandades da Fala. Saliento aquí, ao menos da miña leitura, como as condicións de partida, os desenvolvimentos, os modos organizativos ofrecen algunhas similitudes, certamente, mas algunhas diferenzas que se sustentan no corpo social e no estado político de cada unha das realidades para dar como consecuencia situacións verdadeiramente diversas. Allegue conclúe que, en fin, estamos diante de dúas sociedades diglósicas, que o avanzo fundamental que se vai producir e este tipo de organización é sobre todo urbano e fundamentalmente urbano no perfil sociodemográfico masculino e tamén de clases medias ou medias altas, particularmente no caso da Liga Gaélica, e como a estrategia ou as posibilidades, esa é unha das cuestións que estaría por non debater, senón por
sobre a mesa, de introdución do gaélico no sistema educativo foron máis exitosas ou estiveron dentro dunha estrategia máis exitosa por parte da Liga. E aí subliñando o que ele cualifica de orfandade de organizacións políticas previas a te que amparasen, no caso galego, unhas iniciativas deste tipo. É verdade que ese carácter político da Liga Gaélica vai eclodir, como sabemos, nos procesos de libertazón, de soberanía da Irlanda. Cabería unha pregunta feita sen malicia, é dicir, se o proceso era exitoso, por que entón o gaélico se vai perder coa rapidez que se vai perder, aínda que tamén habería unha circunstancia a atender que precisamente será na década de 90 do século XX, cando unha pequena e media burguesía tamén urbana, probablemente con condicións económicas e sociais máis estáveis, van tentar esa recuperación. Iso pode estar sobre a mesa. En todo este percurso e paralelismo entre a Liga Gaélica e as Irmandades da Fala, eu, en fin, penso que a acción no ámbito de introducir os propios objetivos no mundo cotidiano extraordinario, sin ser isto un paradoxo, da sociedade irlandesa. Por exemplo, a súa introducción en festivais, na forma en que se producían ese tipo de celebracións dentro dos modos celebratorios, vamos dicelo así, do mundo irlandés, parece que é un elemento de éxito. A posibilidade de contar con mesmo, ás veces de forma hostil, mas noutros momentos cunha certa alianza de algún núcleo universitario podía ser importante. A decisiva aposta da Igrexa Católica, a mí pareceme, e isto tamén o formulo en forma de pregunta moi interesante, que xa existe unha cátedra de teoloxía en gaélico xa na primeira metade do século XIX para educar os padres nas súas pregazóns en gaélico para o seu público, pareceme tamén un elemento importante a termos en conta, fica en aberto, en fin, este tipo de elementos. Vou rápido, o tempo é pouco. Foca Carlos Vizcaíño foca o asunto galego e irlandés no teatro. Aquí eu quería reclamar a atención a esta idea das relacións teatrais, porque non estamos falando só dos eventuais repertorios, dos textos de encenazóns. Estamos falando na altura, o autor pode corrixirme, dun proxecto que se pretende de masas e a través dun canal que se pretende de masas. O teatro fón os grupos de declamación, os coros, etc., como grande vehículo de masas de determinadas ideas e determinados elementos tamén estéticos. Por tanto, non estaríamos falando dunha pura actividade artística, que o era, mas sobre todo dun proceso tamén político e político-cultural. Nese sentido, dous ollares, Irlanda, Portugal. É interesante deste ponto de vista ver que esta idea está presente xa na nosa terra desde os seus inicios como portavoz do Movimento das Irmandades, como hai xornalistas, Antón Marcálcer, un dos referidos, que, en fin, traballan en traduccións nesta altura, mas tamén como, e en que isto está dito de pasaxe, non deixa de ser o seu interese para o tipo de relacionamento, as primeiras traduccións, ou aparecen bastantes traduccións relativamente na nosa terra de español para galego na propia nosa terra. Este é un elemento que me parece significativo e que merece, e que alguna atención vale a pena pararse nele. En fin, cita o caso de Peñanovo, que alerta sobre os perigos que representaban para o vitalismo desa cultura esta a incorporación mimética de fórmulas externas, e aí entra sobre todo Antón Vilar Ponte, en fin, reclamando unha presenza do mundo particularmente portugués. Isto conéctase, claro, cos proxectos de relacionamento máis alargados das Irmandades da Fala co mundo portugués.
fundamentalmente co mundo portugués en termos lingüísticos, tamén en termos culturais, senso amplo, e en algúns casos políticos, ¿no? Políticos no tipo de discurso que les tiñen, ¿no? Porque aí está dentro o proxecto pedagóxico e tamén lingüístico de Viqueira como un elemento que se prende moito con este tipo de accións. Por tanto, como ben indica Vizcaíño e que reflectir, o teatro inseriuse así na ofensiva xeral de procura de relacionamento cos viciños do sul e a insistente vontade de constituir un grande centro dramático que era objetivo, só alcanzou a realizarse cando se atinxiu unha ligazón real con Portugal neste campo. E o elo, e aquí por iso facía esta citación directa, foi Fernando Osorio do Campo. Eu penso que aquí hai unha persona pouco coñecida ou mal coñecida no mundo galego e até das persoas estudiosas destes elementos, e que é un verdadeiro antecedente de outras tentativas e ao mesmo tempo un elemento fundador, segundo nos indica Carlos Vizcaíño, do proceso que aquí se quere levar adiante. Certamente Fernando Osorio é contratado de unha forma, ou é contratado entre aspas, non van pagar, é dicir, atraído por o mundo das irmandades para desenvolver nestes finais da década de 10 un proxecto teatral, e até hai algunhas conexións, eu deixo isto para a súa propia fala, e sobre todo hai unha idea de modernidade importante, que até incluso os máis antigos como Xulio Dantas, por exemplo, na altura tan criticado despois no Manifesto Futurista por Negreiros e tamén por Pessoa, Xulio Dantas, o autor portugués, non deixaba de ser un autor central do mundo portugués naquela altura, como Mesquita, etc. E, por tanto, ese tipo de transferencia da modernidade, de importar o máis moderno, é interesante nun mundo, 18-19, onde, eu sempre conto isto, a primeira noticia que existe de Orfeu, da revista Orfeu, da revista dos modernistas portugueses, de Pessoa, etc., fora do ámbito portugués, na Galiza. E isto é un dado que podría verdadeiramente impresionar, e ademais é unha noticia positiva, non uns loucos fan, non é unha noticia positiva, mas fica ali, pasa sen pena nen gloria, porque probablemente, e este é un obxecto de debate, non existe un ambiente de modernidade, tal como se pode entender na altura, que seixa capaz de receber transferencias deste tipo. E aquí está a cuestión tamén de Osorio sobre o que se pode desta incorporación de Fernando Osorio ao proxecto teatral e un mandiño que así é cualificado. Tamén a transferencia de Laranxeira, que Manuel Laranxeira, aquel home, en fin, que tamén tiña relacionamentos con Unamuno e con outros, está e paira por este texto, que tamén foca a cuestión irlandesa, a través do folk drama, ¿no? Es decir, como modelo, ¿no? Es decir, y tamén a cuestión da saudade. Até fai un excurso autor a Faraldo e a Brañas. En fin, o que sí se conclúe, e isto pode tamén estar en aberto, é a pouca repercusión que na práctica aquilo tivo, vamos dicelo así, particularmente o caso irlandés, mas tamén non houve ese prolongamento no caso portugués. Hai aquí algo que en algún momento, en fin, denominei unha especie de historia sísifica do propio galeguismo e particularmente na súa relación con Portugal, que sempre se vai vendo cortado por algún asunto, por algún problema, por algunha situación que corta de maneira sumaria ou dramática ese relacionamento, e que os que veñen detrás, moitas veces descoñecendo o anterior, o que fan é reproducir os mesmos esquemas. Até que extremo hoxe se están reproducindo sin dar pasos, podría ser tamén unha pregunta que estese presente neste coloquio. Vou rápido para colocarme no texto de... non sei se comentar o texto de Estévez. Sí, moi ben. Preguntaba por se a cortesía indicaba ou non comentar o texto de Xosé Estévez. Xosé Estévez fai
unha análise moi pormenorizada a través de moitas fontes indirectas, porque directas poucas son e en algún caso inseguras, do que foi o proceso da denominada triple alianza entre Euskadi, Cataluña e Galiza e os seus representantes e as irmandades. Nese proceso onde temos que ter presente como inmediato pano de fundo o fracaso de Cambó e da Liga e, por tanto, o surto da acción catalana como axente e tamén do futuro do que será o Estat catalán de Masià como elementos fundamentais e motrices e tamén as disensións que existen tanto no ámbito vasco, sobre todo no ámbito vasco, como no galego, en estas alturas, en finais nos inicios da década de 20, para digamos promover unha triple alianza. O problema dos fundos é que se descoñece con certeza cual foi o conteúdo dos textos aprobados en 23 na reunión da Triple Alianza. Hai un texto do arquivo Bofil que non está claro, hai un de Maciá que non ten notas, que parece que é, en fin, sobre esa base e sobre todo sobre unha información importante de imprensa e hemerográfica, pois traballa xos Esteves. El relata a historia dos contactos galaico-catalans que comezarían na década de 80 no caso galego, xa no caso vasco-catalán xa na década de 70, para despois centrarse no traballo da acción catalana a partir da súa victoria electoral e do fracaso tamén dos seus oponentes máis autonomistas e o desenvolvemento dos acontecimentos. Cruza todo o debate a actitude en relación á configuración do Estado: independentismo, separatismo, autonomismo, regionalismo, nacionalismo e tal. Isto non é desconhecido, obviamente, para quen analiza a realidade galega naquela altura, polo contrario, e ademais sabe a ambigüidade dos termos, ás veces indicadores da fragilidade, esa ambigüidade con que se teñen que mover novas propostas, non tanto no caso catalán, onde comezan a evidenciarse xa elementos explícitamente separatistas, é dicir, e facendo até do nacionalismo sinónimo de separación. Fala do proceso configurativo da alianza, que ademais as formacións catalanas fan e vinculan ao 11 de setembro, é dicir, a diada, como momento de eclosión, e tamén os problemas e tensións que van existindo en relación a esta triple alianza, tanto no caso vasco, fundamentalmente no caso vasco, como tamén no caso galego. Aí está a cuestión da actitude de risco, xa con, como coñecemos, a cisión que se producen as irmandades. Para Estévez, en fin, había unha conxuntura ben aproveitada, unha conxuntura política, social e de desgaste do regime da restauración ben aproveitada por a acción catalana para esta triple alianza, no entendimento de que poderían desgastar así máis o goberno e tamén poderían, digamos, beneficiar sobre todo as forzas catalanas dese desgastamento que poderían producir. O que sí tamén evidencia este propio texto é o carácter efémero tamén desa proposta. É verdade que aí aparece a ditadura de Primo de Rivera, que coloca as cousas xa noutros termos tamén de relacionamento interno e externo, mas tamén o seu fracaso un dos elementos subliñados. Vou ao texto de Xavier Madriñán. Este texto, intitulado A Revolución Irlandesa en a nosa terra, unha crónica de ausencias, paixóns e silencio,
Dixeno tamén para este momento, porque creo que está bastante en relación, ainda que non o pareza así de maneira aparente, con algúns dos outros que comentei, con a cuestión do teatro, tamén con estas cuestións da Tripla Alianza e os silencios, porque o que evidencia Xavier Madrián se son capaz de interpretarlo ben, unha actitude difícil por parte das Irmandades da Fala en relación ao proceso irlandés, que quer situar o Reino Unido como unha democracia moderna que é capaz de atender as demandas dunha nación sen Estado como Irlanda, e frente á actitude do Reino de España, que estaría absolutamente fechada a cualquier tipo de vontade destas características. Isto non é novo. Se o viremos desde o presente, e é digno de ver, e eu penso que este é un dos elementos que un especialista como Xavier Madriñán subliña ben, a idea de con que de novo ambiguidade se ten, con que ambiguidade se manexa a nosa terra en xeral, algúns articulistas en particular, en relación a este caso. Ate que, pásase por ausencia, expansión e silencio en todo este proceso. Sí, eso non o dixen. Ben, entón, deste ponto de vista, vese como a nosa terra non quer tomar unha posición de crítica ao Reino Unido, porque está pensando, deduzo eu, máis en chave do relacionamento galego en relación ao Estado. A min pareceme que aquí hai un elemento moi importante de debate, e como até, e de novo a cuestión literaria ou cultural, como só emerxe a partir do Premio Nobel a Yeats a cuestión irlandesa dunha maneira en parte lírica, sentimental, é verdade que con moi afouta, etc., mas lírica e sentimental, que era precisamente unha das críticas fundamentais que desde a xénese das Irmandades eran feitas ás Irmandades. É dicir, isto era un movimento lírico, sentimental, vai alá nas súas aspiracións prácticas, e é a forma de resolver, non, esta situación. Creo que isto, xa sei que isto fora de tempo, rapidamente me refiro ao texto de sobra, de Risco, xa 20 minutos, media. Por último, refírome ao texto de Luís Martínez Risco da Viña, reler as relacións entre Galicia e Portugal no centenario das Irmandades da Fala. O título indica que xa Luís Martínez Risco da Viña se sitúa máis no hoxe que no onte, tentando ver que ficou daquilo, como foi aquela evolución, como estamos neste momento, ¿no? Para él hai unha serie de problemáticas por resolver. Resulta evidente do seu punto de vista a cuestión ortográfica ou codicolóxica ou lingüística do galego neste cuadro de relacións entre Galicia e Portugal, mas tamén todo con o acúmulo de relacionamento cultural, político, económico, que ás veces, segundo a súa reflexión, algunhas polémicas destas características tenden a opacar, a obliterar ou polo menos a non facer presentes, non? O seu texto é unha revisión destes procesos para colocar a problemática de relacións hoxe, certamente con coas novidades da pertenza común á Unión Europea e da creación dun espazo entre Galicia e a región norte de Portugal definido en termos administrativos, ainda que con carácter político certamente moi limitado, para que se abra un debate, e isto é o que reclama, se son capaz de interpretar ben o seu texto e as súas palabras, un debate político
que implicaría cuestións económicas, cuestións sociais e tamén cuestións de articulación do territorio. Aquí o autor reclama unha releitura de textos quer galegos, quer portugueses para mellor entender esta problemática e que permitan, isto son palabras del, hoxendía unha maior eficacia ao abordar propostas de relacionamento. Bon, en síntese, Irlanda, colocada a Irlanda no paralelismo de proceso, no ollar da Irlanda como un referente de analogía complicado e que, como Madriñán conclui despois, precisamente a forza do tempo faría que xa non houvese correspondencia interesante, ou sería interesante perspectivar como do pouso de Irlanda cando nos anos 70 ou 80 emerxe un certo galeguismo con alguna forza, fique máis a forza cultural que propiamente política como referente a analogía. A questón tamén propiamente do proxecto cultural como proxecto de expansión vinculada ao mundo do teatro e aí decir, a idea no caso portugués de recoller un proxecto concreto e un elo concreto, Fernando Osorio do Campo, a questón da evolución da imaxe e do prestixio que a imaxe vai aparellada do mundo galego en Portugal, particularmente en Lisboa, desde finais do século XIX até os anos 30, coa rotura da Guerra Civil, a questón da tripla alianza e as diversiencias e sintonías entre as diferentes formacións políticas de cada un destes tres de cada unha destas tres nacións nos seus relacionamentos e unha reflexión sobre o devir deses procesos, digamos, do que será ou do que sería a heranza das irmandades para examinar a luz de hoxe. Eu atreveríame a dicer, se for posible algún día, con algún sentido un pouco máis práctico e pragmático, todo este tipo de esquema das relacións exteriores das irmandades. Gracias.